Estamos no hotel Virse da Cerca, aquí en Santiago de Compostela. Hoxe temos o placer de estar con Suso de Toro. Moi boa, Suso. Que tal? Hola, bo día. Bueno, Suso, escritor, profesor, intelectual, activista tamén, político, podemos dicir. Agora, como te sientes máis cómodo? Como te calificarías? Non sei calificarme. É dicir, supoño que unha persoa que está na vida moi entre a xente, sempre, moi interactuando cos demais. Iso non quere decir que necesariamente sexa unha persoa a mellor moi social. De feito, ás veces cóstame moito a vida social. Sen embargo, é certo que constantemente estou interactuando co mundo que me envolve. Entón, por un lado, hai a expresión persoal a través do campo da arte, e iso é algo, a expresión individual. E logo, por outro lado, tamén está a utilización da palabra para dirixirme aos demais, digamos, ao presente. A literatura é algo dirixido lanzas unha mensaxe, unha botella ao mar, non sabes quen a vai ler nin en que momento. Pode que alguén lea un libro teu dentro de 5 anos ou de 10 anos. Polo tanto, non a destinas a ninguén concreto e a ninguna época concreta. E con todo, o xornalismo, o activismo intelectual diríxelo directamente a unha sociedade concreta e tamén a un momento concreto. Eu creo que é factível e pódese concebir ben que se pode facer un traballo intelectual riguroso e ao mesmo tempo facelo a través do xornalismo. Eu intento, cando escribo en medios de comunicación, intento transmitir cousas, reflexións para a acción. Realmente doume conta que cando interveño non é para reflexionar sobre o sentido da vida, senón que, digamos que, para min, intento que a vida teña sentido, particularmente un modo en que eu encontro o sentido da vida é intervindo no mundo que me rodea, e, por outro lado, desexo que o mundo que me rodea sexa o menos injusto posible, non? Entón, utilizo a linguaxe de dúas maneiras distintas. Na literatura e na intervención intelectual ou política, como dixeches hai un momento, ou como se queira, o activismo, que todo iso eu xa non sei. Eu realmente... Por destacar unha das últimas facetas, non? Sí. Eu realmente empecé de rapaz, teria que dicir cando empecé. Pois empecé sendo, por un lado, moi militante de organizacións sociais, culturais e despois políticas, na clandestinidade, e ao mesmo tempo tamén, en paralelo, como escritor. É dicir, pero eran dous camiños que están aí desde sempre, xa desde rapaz, desde os 16 anos. E en distintos momentos manifestáronse de distintos modos, non? Agora, como deixei a escrita literaria, teño en suspenso, pois realmente estou trasladando moita acción moita actividade a través do xornalismo e da intervención. Pero non era algo previsto. De feito, eu tiña previsto neste momento ter un cambio de vida e ter unha vida máis tranquila, máis ordenada, que me facía falta porque nos últimos tempos a miña vida profesional e da intervención social era excesiva. E non o consigo. Non consigo ter unha vida tranquila, pero necesito, mesmo por problemas de saúde. Ao longo da historia ten habido moito debate sobre o papel dos intelectuais, non? Desde as diferentes ideoloxías se ten expresado esa importancia de diferentes xeitos. Hai un momentiño tías para a acción. É ese o papel do intelectual, de algún xeito, pois, chamar a acción. O intelectual actúa, intervén na sociedade. Agora ben, primeira cousa, habería que distinguir que non todo escritor literario é intelectual, aínda máis. Ou é intelectual, pero non intervén na sociedade como intelectual. Porque o escritor vese obrigado, sobre todo o escritor de ficción, o que traballa con narracións, vese obrigado a reflexionar non só sobre as persoas ou sobre os individuos, sino tamén sobre a sociedade, o lugar onde viven esas persoas. De modo que, aunque non queira, un novelista ou un escritor de ficción ten que ter de algún modo unha interpretación da sociedade, unha teoría da súa sociedade, da sociedade sobre a que escribe. De modo que, de algún modo, é moi difícil
que un escritor de ficción non teña esa dimensión intelectual. Agora ben, non todos a teñen ou non todos a practican. Iso xa ten que ver coa natureza de cada un. E eu entendo, ademais, que é lexítimo tanto un camiño como outro. Son todos lexítimos, calquera deles, cada un ten a súa maneira de ser. Non creo que alguén teña que facer isto ou outro. Cada un debe saber o que ten que facer. No meu caso, con toda naturalidade, digo, claro, eu formei-me no antifranquismo. E eu, cando penso en mí mesmo, desde o punto de vista ideolóxico ou o modo en que entendo a acción política, sigo a pensar que sigo ser un militante antifranquista, un antifascista, realmente. É dicir, a mí modeloume aquilo e, polo tanto, non teño vergoña ninguna en asumir quen fun. Naturalmente, as miñas ideas vanse modulando co paso dos anos, aconteceron moitas cousas, desde que eu tiña 17 a 18 anos, aconteceron moitas cousas, o mundo cambiou moito, temos que aprender e constantemente aprendemos. Agora ben, non esencialmente sigo creendo que a sociedade hai que cambiar, que é lexítima a acción política, que son necesarias as organizacións políticas, sigo ter a mesma visión da Galiza, da España, da Europa, da orden social, sigo pensando o mesmo. Entón, nos últimos anos, hai que dicir que despois a partir dos anos 80, cando chega Felipe González e di aquelas cousas de prefiero morir dunha puñalada en el metro en Nueva York que vivir en Moscú, cando di cousas así, vivimos no mellor dos mundos posibles, efectivamente, viva pan e toros e aguardiente, ese tipo de cousas que foron os anos 80, a desideoloxización que levou adiante o Partido Socialista de González e Guerra nas décadas dos 80 e dos 90 tiveron consecuencias sociais moi importantes. Entre elas, a hexemonía das ideas da dereita, que son absolutamente dominantes de tantos modos que a xente non se dá nin conta, non o percebe. Agora ben, por exemplo, a idea de culpabilizar a militancia en partidos políticos. Se hai un partido político que defende, ou unha organización sindical que defende o que eu creo, que defende o que a mí me parece xusto, o meu deber como cidadán é apoiala na medida das posibilidades. Se me podo identificar con ela. O que estás facendo agora, digamos. Sí, na medida das posibilidades e tamén na análise da situación que se vive, analizando o momento que se vive. Entón, houve unha culpabilización durante os anos 80 e 90 dos militantes antifranquistas. Éramos todos comunistas, éramos autoritarios, non éramos democráticos. Oiga, señores, era o que había. Non había outra cousa. Éramos sucios e feos, sí. Tiñamos defectos, sí. Cheirábanos os pés, sí. Mas era a única forza que o antifranquismo era esencialmente de esquerdas, moi marcada, e era o único que se opuña ao franquismo. É dicir, chegou a culpabilizarnos. Entón, eu reivindico quen fun, quen son, e manteño esa militancia. Sigo ser de esquerdas, apoio cando hai un proxecto que hai que apoialo, creo que hai que dar a cara, e se non, se temos ese capital que nos dá a propia sociedade, ese recoñecemento que nos dá a nosa voz, se non o utilizamos para o que creemos que é xusto, que é pertinente, para que o queremos? Para guardalo nunha caixa, a ver se ou invertilo nun banco para que nos dé rendemento, esa miseria. Esa é unha miseria. É dicir, o que hai no que gastar. Falabas agora dos anos 80. Nesa época, cando publicas Polaroid, no ano 86, xa estamos no 2014, que principais cambios percibiche na sociedade galega, na estrutura social deste país? Eu penso que a sociedade galega perdeu todo o referente de si mesmo. Hoxe, no comezo da autonomía, a autonomía foi administrada por un partido e unha corrente política, que é a dereita española, que non cría no autogoberno galego. Entón tocoulle, ocupou a administración. Así é todo, había naquel momento un certo horizonte de sociedade e había unha preocupación por problemas que identificábamos como nosos. Falábase da emigración, de que a xente debía deixar de emigrar, e sabíamos que era un fenómeno especificamente galego. É dicir, que había que analizar, pero que había que tal. Falábamos do campo do noso campo, asumíamos a nosa pesca, sabíamos que eran problemas dos recursos do noso país. Falábase da loita da primeira reconversión industrial dos asteleiros, sabíamos que eran asuntos nosos, como país, que necesitábamos defender e preocuparnos deses problemas, dese horizonte, para... Agora non.
Agora, Galiza non existe e o que hai son 4 provincias, non sei cantas cidades e vilas, e o horizonte é un horizonte madrileño. Mesmo as respostas son madrileñas, son madrileño-céntricas. Uns mozos universitarios reúnense na Puerta del Sol e protestan porque ven o seu futuro, o futuro que tiñan previsto, o futuro que se lle prometera. Realmente resulta que logo non había, están frustrados, protestan, manifestan legítimamente o seu descontento, as súas protestas contra todo, e inmediatamente é televisado. Televisión española, los canales españoles televisan la Puerta del Sol, las campanadas, la Puerta del Sol, el kilómetro cero, tal. Y desde allí irradia. Y en todas las ciudades y villas salen jóvenes imitando a los de Madrid y tal, y tumba tal. Bueno, apaga e vamos, me cago en tal. Apaga e vamos. Demostra a incapacidade de crear dinámicas propias, e aí temos que ser todos autocríticos, é dicir, porque realmente o que acontece tamén é que de algún modo ou creáronse xeracións de mozos que, por un lado, ata este momento non precisaron un horizonte ideolóxico, porque de algún modo parecía que había haber traballo e oportunidades para todos, agora de repente néganselles as oportunidades que se lle prometeran e entón non teñen referentes. Non teñen referentes e o que vemos é que os partidos tradicionais, as organizacións tradicionais e a cultura política tradicional acabou devorada por estes anos, estas décadas de baixa ideoloxía, de falta de militanza, de falta de tensión, de conformismo, nunha palabra. É dicir, aquí é un fracaso moi global da sociedade española e a sociedade galega está absolutamente subsumida niso. Son 4 provincias españolas. Neste momento non hai un proxecto nacional galego e aí tamén terá que reflexionar o nacionalismo sobre a súa incapacidade para ofrecerlle á sociedade galega un proxecto propio. Despois falaremos un poquinho do nacionalismo, da súa situación actual, pero xa que falas de política e da política española, pois eses referentes tamén do 15M en Madrid, etcétera, etcétera, había unha cousa que eu quería falar contigo, porque por volta do ano 2005, 2006, publicaches, por exemplo, Españois Todos, Madeira de Zapatero. Suso, ti tiveche un idilio con Zapatero, non? De algún xeito. Bueno, desde o punto de vista personal, sí. É dicir, unha amizade que ademais e un respeto mutuo que conservamos, eso é, sen dúbida. Pero eu fixen todo iso... Que agardabas un pouco do... Non, agardaba o que se fixo. Sí, eu non estou decepcionado con Zapatero. É dicir, coñecía as limitacións dun proxecto do que podía facer un goberno do Partido Socialista Obrero Español en relación coa estrutura económica, coa estrutura da economía española. É dicir, as limitacións do que podían facer coñecías. Sabía que o goberno de Zapatero non iba a expropiar a banca, non iba a facer unha política distinta respecto ás grandes empresas. É dicir, podía pensar que faría unha política máis xusta desde o punto de vista de recaudación de facenda, repartir máis, gravar máis ou acolao, matizar en un sentido máis xusto, máis igualitario, pero sabía que non era para facer unha revolución. E sabía que a sociedade española non había, se votaba Zapatero non era para que fixese a revolución socialista e para que puxese os medios de produción en mans dos traballadores, dos obreiros, dos campesiños, dos soviets. Non era para iso. Era para que fixese un programa máis xusto socialmente e un programa democrático. Eu naquele momento, é dicir, eu non sei, a min ás veces cando se me critica o apoio explícito que fixen a Zapatero, eu digo, eu debía estar vivindo noutro país, porque non entendo. Eu naquele momento vivía nun país onde un goberno fixera o que fixera con Galicia cando fora do Prestige. É dicir, estaba tratando como trataba a Galicia en todos os planos. Estaba un goberno que nos meteu na guerra de Irak, nunha cousa sometido absolutamente ás actuacións de Estados Unidos ata un extremo increíble. E un goberno, ademais, que era autoritario, que estaba poñendo en perigo a democracia. Como non vas desexar que chegue un goberno alternativo? Eu non entendo. Naturalmente que dei o apoio posible a Zapatero e axudarlle a configurar un discurso. De feito, o que ocorreu tamén foi o propio Zapatero quen se referiu a min como polo que escribira eu sobre a idea de España. Hai que oír tamén, porque ti defendes unha tese, por exemplo, en Españois Todos, que eu comparto. De feito, penso que o fracaso desa tese explica en boa medida o resurdir dos independentismos, non? Pero realmente
dá a sensación de que entramos nunha fase onde españois todos aínda fica máis lonxe, non? Sen dúbida. É dicir, xa é pasado. Eu sentía que tiña a obriga naquele momento, partindo da correlación de forzas, da situación que vivía Galiza e da situación que vivía España, de seguir defendendo o que levaba defendendo desde os anos 80 na prensa galega, mentre a prensa galega me permitiu publicar nas súas páxinas, a mesma idea que defendín logo na prensa madrileña e catalana, cando me permitiron, que era unha idea de defender a identidade nacional galega, os intereses nacionais galegos, e ao mesmo tempo buscar que houvese un encaixe posible dentro de España. É dicir, se a mí me din, non, é que Galicia hai unha madurez social, unha madurez xa política e social que aspira ao autogoberno, á soberanía, a ter un Estado propio, nese momento non tería dúbida, estaría co meu país. Non era ese, salvo que eu vivise nun país alternativo ao no que vivía o resto da xente. É evidente que para min non era aquelo a tarefa. A tarefa para min era, frente á idea de España establecida, intentar unha idea de España, digamos, federal. E, de feito, cando me chamaron a algunha organización desde Cataluña que querían crear unha corrente federal, apoiei, colaborei no que puiden, participei nas reflexións e todo iso. Que acontece? Iso fracasou. Xa desde Cataluña, era dos sectores dos socialistas cataláns, era algo minoritario, pertencía nin siquiera a todo o PSC, pero a unha parte del, que era sinceramente catalanista e sinceramente federalista, pero non foi posible. A parte de outras cousas que fixo Zapatero, con gran valentía, a xente, eu asómbrome de que se poda decir que non fixo nada, cando a lei de memoria histórica supuxo acusacións de non sei que canto, cando foi acusado movilizacións enormes de vender España a la ETA, non sei que, cando foi acusado de vender España a los catalanes, é dicir, pero como se di que non fixo nada? O que hai que ver é o poder que ten a dereita española e o poder que teñen os poderes económicos e políticos radicados en Madrid, que se identifican co Estado e que parasitan o Estado, o poder que teñen. E afogaron a Zapatero. E aínda así, Zapatero intentou cos cataláns un encaixe que recoñecese aos cataláns como querían ser eles recoñecidos como unha nación, que aumentase o seu autogoberno, que lle dese instrumentos, e non foi posible. Non foi posible pola dereita española. Sentenza do estatuto. Exactamente, eso foi a sentenza. Tal, é dicir, eu teño falado con Zapatero, e ele, ata o último momento, sabía que era decisivo iso, e non foi posible. Pois está asumido por moitas partes que esa sentenza marca o inicio de todo o que estamos vendo agora. Cataluña está ao frente desta crise territorial, e ti concretamente ves de recibir a Creu de Sant Jordi de maus da Generalitat. Que supón para ti ese recoñecemento en Cataluña? Pois supón, en primeiro lugar, que previamente, eu, lóxicamente, fui acompañando, como todos fomos reflexionando sobre como están as cousas, o que hai, e cheguei á conclusión, para o meu goberno, de que hai que pôr pé en parede, non só se está remodelando a sociedade, destruindo clases sociais e remodelándoa brutalmente, é algo despiadado. Eu diría, para resumir a política do Partido Popular, que é unha política de malas persoas, é unha política de canallas, de persoas inhumanas, o que están facendo, pero ao mesmo tempo están recentralizando todo, en la Puerta del Sol de novo, pola Puerta del Sol, pola derecha e la Puerta del Sol pola izquierda, pero están recentralizando todo, están de novo dándolle poder ás diputacións, dándolle poder ás provincias, eliminando o poder dos gobernos autónomos e españolizando a los niños como eles queren, toda lei que fai, unha lei de comercio, unha lei de educación, calquera lei é unha lei que ten sempre un contido recentralizador, madrileñizador. Absolutamente. Todas as leis teñen un contido ideolóxico nese sentido de españolización. Entón, teño claro que os vascos e os cataláns vanse safar, teñen capacidade social, Galiza non, teño que poñer, arrimar forzas para que Galiza exista, e existirá só se ten organizacións propias, porque a autonomía lo tiene La Rioja, lo tiene Extremadura, lo tiene Murcia, é dicir, o único que garante que exista un país, unha nación, que exista un país por si mesmo é ter organizacións propias. Entón, neste sentido, os cataláns, o proceso político catalán, pareceme un proceso absolutamente democrático, está sendo manipulado desde todos os medios de comunicación, que son madrileños, todas as cabeceiras de prensa, todos os canais de televisión, están boicoteando absolutamente, denigrando a más. O que fixeron con Zapatero
Zapatero era tonto, era un cobarde, era naif, era un insensato. Todo iso están facendo con Mas. Mas es malo, Mas es burgués, Mas es que esa perverso. táctica vai dar algún fruto? Porque sí é certo que a prensa madrileña existe moito máis, pero bueno, es que temos estado un pouco en Cataluña falando con directores de xornais e con algúns dirixentes e activistas. En Cataluña non lle das... Nos están dando todo o tempo a mensaxe de isto é unha corrente de fondo da sociedade catalana. Absolutamente. É dicir, en Cataluña non... Que non... efecto pode ter este discurso de Madrid en Cataluña? Ten un discurso de facer imposible un diálogo, un pacto político, de facelo, de dificultar un recoñecemento dos cataláns, pero que ocorre? Que os cataláns non se van disuadir. Os cataláns, é dicir, todo se basa en que os cataláns le lavaron el cerebro, son tontos, os cataláns son tontos, le lavaron el cerebro de cuando eran niños y le creen todo lo que dice la TV3. En cambio, los españoles no son tontos, no le lavaron el cerebro en la escuela y además no se creen todo lo que le dice Antena 3, Telecinco, Televisión Española, La Sexta, todas. No se lo creen. Es decir, y los catalanes son tontos. Es decir, pártese de eso. Claro, creer de eso é imbécil, que o crea quen queira. O que acontece é que o que están conseguindo é que toda a opinión, alimentando o anticatalanismo, toda a opinión pública española, que estamos a mercede de medios de comunicación, porque a prensa galega reproduce o que lle dicta a prensa de madrileña, la de la Puerta del Sol, pois entón, o que se está creando todo un anticatalanismo por parte da poboación española. Agora ben, os cataláns non van desaparecer. E son xente, ademais, ao contrario, non só son tontos, sino que eles teñen unha maior información do que ten o resto da poboación española, porque eles teñen medios cataláns e teñen medios madrileños. As televisións, os canales de televisión madrileños tamén se ven ali. A prensa madrileña véndese nos quioscos. A diferencia é que eles poden escoller entre o que lle informan uns e tamén teñen outros medios alternativos, que nós non temos. Entón, son xente moi informada que chegaron á conclusión que chegaron reflexionando. Os cataláns son a xente moi sensata, levan intentando, levan o seu, querendo ser eles, os seus asuntos, negociando, pactando. Chega un momento en que están fartos. E que acontece? Pois que agradecen as poucas voces desde fora que se mollan na defensa digamos, deles, de decir, pois, oiga, señores, son persoas, son cidadáns, hai que escoitalos, teñen as súas razóns e, ademais, na miña opinión, ademais, teñen razón. Nese camiño de axudar ou de arrimar o ombro, como dicías antes, está este paso que, bueno, por dicir de algún xeito, que ves de dar, pois incorporándote a esa lista das europeas, dando o teu apoio explícito ao BNG. Ben, a min pasoume factura xa precisamente o ter apoiado Zapatero, ainda que eu sempre fui un votante do BNG. É dicir, eu sempre defendín, é dicir, o que estou moi orgulloso de que o BNG axudase a negociar os presupostos cando estaba no Parlamento español, e teña apoiado os presupostos para que Zapatero puida ter, cando non tiña, porque nunca tivo maioría absoluta, pudese gobernar. Entón, alegrome moito de que teña apoiado leis e todas estas cousas. É dicir, o que eu quero é ter organizacións nosas de progresistas, de esquerdas, con contido social, e telas en todos os sitios, en Madrid, en Europa e tal, defendendo proxectos colectivos, proxectos de progreso social. Agora ben, eu entendo que hai que mancharse, hai que tomar partido. Ás veces tomar partido non significa que teñas que identificarse con partido ou con un proxecto político. Ás veces sí. No meu caso, sentín que neste momento, tal como ante un PP que quere que está destruindo desde dentro, Feijóo, está destruindo o autogoberno, destruindo a autonomía, e desde fora, desde Madrid, liquidando as autonomías, pois teño claro que teño que apoiar que Galicia só vai existir con unha organización propia, con organizacións soberanas. Eu non sou nacionalista no sentido ideolóxico, en ningún sentido. Eso sí, son galeguista desde rapaz, teño realmente relacións profundas na miña identidade co meu país, mas por moitos motivos nunca me definin nacionalista. Se son de esquerda, supoño que sí, supoño que son de esquerdas. As cousas que defendo son os programas dos partidos de esquerda, pero mesmo hoxe, así como de mozo podíame definir comunista, eu hoxe non teño unha etiqueta para me definir. O que si son é partidario de Galiza como nación e da súa existencia na historia nacional. Teño moi claro que os nosos problemas só se poden solucionar cun proxecto propio. E ese proxecto propio sería superador desta autonomía, por exemplo? Sen dúbida. Eu entendín eu militei entre o ano 74 e 77 no que entón se chamaba Movimiento Comunista de España, logo pasou a chamarse Movimiento Comunista de Galicia,
E despois entrei a formar un dos partidos que, de feito, fui fundador do Partido Obreiro Galego, un partido que foi o que tirou da creación de Unidade Galega, unha co que tivemos alcaldías como a da Coruña. Domingo Merino era noso, co apoio do Partido Socialista e do BNPG, do BNG de entonces. Logo estive en Esquerda Galega, e no PSG Esquerda Galega, e cando deixou de haber un proxecto co que me identificase culturalmente na miña cultura política, pois quedeime na casa. Pero sempre tive en claro que desde o principio nos formulábamos a autonomía como un camiño de autogoberno, un camiño histórico. Neste momento a autonomía era mellor que non ter nada. Recuperarmos a autonomía que tiveramos no 36 na man e que nos quitaron, recuperarmos a autonomía era un paso evidente naquele momento. Non era o que aspirábamos, home, quen me dera ter máis posibilidades de goberno, poder dispor da facenda, poder dispor dunha política industrial, poder ter soberanía para negociarmos en Europa a nosa pesca, o campo, as nosas cousas, que modera. Pero era posible aquilo, entón eu defendín un estatuto de autonomía desde o principio, pero nunca renunciei a... non lle poño límites ao autogoberno galego, nunca lle puxe. Xa para rematar, que xa sabes que isto do tempo é... Eu falo moito. É moi importante. Recentemente, nunhas jornadas na Universidade de Compostela, de Diplocat, deste servizo de diplomacía que está da Generalitat, escoitábate algo, ou xenerabas un debate que quería traerche aquí. Por parte dun dos intervintes, cuestionábase que a independencia de Cataluña sería mala para Galiza. Sería mala para Galiza a independencia de Cataluña. Iso é a ideoloxía, é a lectura ideolóxica da nosa situación social e económica feita desde Madrid, e que lévanos dicindo sempre: pobriños, sois unos pobriños, sois todos viejos e vivís de lo que os damos para pagar a los viejos. Que sería de Galicia sin tal? Bueno, Galicia, unha Galiza independente, tería as súas caixas de aforro, por exemplo. Unha Galiza independente non estaríamos financiando a T4, as autopistas de Madrid, non estaríamos financiando Bankia. Poderíamos ter os nosos buratos, pero teríamos que renegociar a solución aos nosos buratos financeiros. Teríamos o Banco Gallego, teríamos o Banco Pastor e teríamos dúas caixas, como mínimo. Galiza tería Pescanova, Galiza tería as empresas, o resto das empresas. Estaríamos defendendo non o sector naval de España, estaríamos defendendo os asteleiros de Vigo e do Ferrol, sin límites da nosa soberanía. É dicir, a idea de que os nosos mozos estaríamos preocupándonos concretamente de solucións para os seus problemas aquí. É dicir, unha Galiza independente tería vamos a ver, falando en plata, todos os nosos problemas veñen da dependencia. Os problemas todos de por que Galiza pasou de ser un lugar que tiña 6 millóns de habitantes no século XIX a ser ahora menos de 3 millóns de habitantes, ese desastre económico, ese é un desastre económico, social, humano, absoluto. E todo iso ven da dependencia, todo iso ven de que esteamos dependendo, sometidos a políticas que coutan os nosos sectores productivos e o noso traballo e as nosas vidas. É dicir, eu non son escritor profesional porque non teño un país detrás, naturalmente, porque un escritor necesita un país, e porque teño un Estado en contra, un Estado que non permite, realmente non permite canalizar o traballo na miña lingua e que me pon explícitamente en contra, obstáculos. É dicir, eu, por ese motivo, é dicir, por que non puiden seguir sendo un escritor profesional. E isto acontece ás nosas empresas, aos nosos autónomos, aos nosos traballadores, aos nosos mozos. Pois con esa sinceridade que percibo, vamos poñerlle fin a esta conversa, Suso. Moitas gracias por atendernos. Gracias.